Bueno, familia, acabo de chegar aquí, pero... En fin, está cariño, ¿eh? É como a miña. Que non me gusta destas motos é esta merda que ten aquí diante. E isto... Sinceramente, valelle moito. Vai ben que aquí os cousos estes han que lle can poñense fácil. Pero sí que a verdad que... Van este a meter... Mira, aquí a diferencia no eixe, nos cousos das suspensións que teñen os cables, porque a normal non nos ten. Vedes que non nos ten aquí encima da suspensión. Pode regular, pero este é automático. Por iso eu comprei. Ten os cables aí, que son estes, e aquí podes regular. Na outra non se pode, na outra teño que regular a mão. En esta pode regular automático. Estes son os cables tanto dun lado como do outro. E hasta aquí non o ten. Se non son casi iguales. Cambia neso, cambia na cousa de atrás. O de atrás tamén cambia. Bueno, son aquí outra cousa máis. Pero máis ou menos son iguales.